Ola a todos. Na parroquia na que eu vivo celebrase a Romería das Cabezas. E eu recordo a sensación aquela que tiña de pequena cando despertabas pola mañá co ruído dos foguetes que marcaban o inicio da festa e que ao pouquiño empezaban a oírse o sonido das gaitas, porque eran os gaiteiros que viñan tocar a alborada. Pois hoxe en Alalaimos tentar revivir esa sensación. Viñamos de romería a Santa Marta de Pontearnelas. En esta romería levan 20 anos tocando as alboradas o mesmo grupo de gaiteiros, os Faíscas de Solobeira, que ademais son herdeiros dos famosos campaneiros de Vilagarcía. De feito, durante as 4 ou 5 horas nas que os Faíscas percorren os lugares daqui de Pontearnelas, van a tocar entre 40 e 50 pezas, moitas delas pertencentes aos campaneiros. En fin, que hoxe ímolo seguir. Imos ir por camiños, corredoiras, carreteras, rotondas. Faremos o que sexa para ver como é unha alborada desde dentro, cos Faíscas. Eles están listos, a primeira misa creo que está a punto de empezar, así que ímonos de romería. Un día duro e divertido. Vindes! En Pontearnelas, a romería empeza como en todas as partes a primeira hora da mañá, que é cando se cocen os primeiros pulpos e cando chegan os devotos máis madrugadores para escoitar as primeiras misas. E vel aquí estamos nós, xa dispostos a iniciar esta maratón musical por leiras e camiños. Os Faíscas de Solobeira serán os nosos guías, auténticos artistas da alborada, que por suposto chegan puntuais a Santa Marta. Lévano facendo 17 anos, así que unha vez que axusten faixas e chaleques, botaremos a andar detrás deles. O primeiro que fan Xocas, Checo, Ernesto e Chilro é situarse no medio da ponte, a Ponte dos Padriños, un lugar que, segundo di a tradición, foi elixido polas mulleres para encomendarse a un rito de fertilidade. É o lugar no que Chilro bota os foguetes que marcan o inicio da alborada. Ese quedou ben medido, Ala. Estes xa van alá. Pasan uns minutos das 9 da mañá e os músicos empezan a tocar, acompañados polos fogueteiros e hoxe tamén polo equipo de Alalá, que de contado cambiamos a cara de sono que traíamos pola de asombro, porque acabamos de enterarnos de que imos percorrer 7 kilómetros e a este ritmo. Pero non importa, se eles poden, nós tamén, creo. Descubrimos de contado que o conto cambiou moito. Hai anos as alboradas facíanse por eiras e camiños, pero hoxe a modernidade fai que os gaiteiros teñan que expoñerse a moitos perigos. Hai que ter cuidado cos coches, achegarse ben á beira e atravesar con moito tino glorietas e rotondas. Iso sí, sin perder o paso, nin o ritmo. Mi madriña, isto acaba de empezar. Hoxe imos descubrir, entre outras cousas, que o percorrido que fan os Faíscas nesta parroquia é vos do máis inusual. Nalgúns casos mesmo hai que chamar á porta para que nos deixen pasar, pero como hai confianza... Temos paso collido. Bueno, se tendes paso collido... Non tendes problema, non, o can está preso. O can non morde, bueno. E todo isto por atallar uns metros, que non está mal, porque con esta velocidade a ver quen consegue chegar. Vos sabedes a que ritmo van estes homes? A canto ides? Home, nunca o miramos, pero si temos alboradas de 12 kilómetros. Alguna de 12 kilómetros e a maior parte delas entre 8 e 10. A este ritmo? A este ritmo. É todo o equipo de televisión correndo. Por eso se rinde, non? Bueno, é a primeira vez que facedes unha alborada tan acompañados, Sí, a verdade é que sí. Temos feito alboradas con 4 ou 5 fogueteiros e algún máis da comisión, pero hoxe levades a palma, Mira, por que non quedes en trator? Porque hai sitios por aí que xa van en trator, en camións, en coches. Vamos a ver, hai cousas que deben de estar como estaban. E tú se vas tocando nun trator, nin se nos escoitan as gaitas, e cando sales á ventana, pois os gaiteiros van alá no quinto pino, non? Entonces facémolas andar. Preferimos andar unha hora máis e facelas andar. Cruzamos eiras, rotondas, carreteras, a cousa xa non é como antes. Non, é moi complicado hoxe en día, hai que ter moito cuidado cos coches, porque ademais aquí hai un feixe de rotondas, estamos no país das rotondas. E, bueno, os coches parece que andan con moita presa, entonces temos quedado debaixo de algún coche algún ano. A onde imos agora? Agora... Pues estamos empezando,
Bueno, ahora estamos na parroquia de Ouviña e vamos pasar por trás da iglesia. Este é o tombo. Aquí chamamos o tombo. Pois, aquí non tocamos, que houve difunto hai 2 meses ou así. Vamos a empezar el día a día. Esta é unha das normas non escritas das alboradas dos faíscas. Non se toca en casas como esta, na que houbo defunto, e tampouco se toca cando se pasa por diante do cemiterio. E entón, neses momentos de relax, que se fai? Pois respirar, falar, observar, comentar. Sabedes que nas alboradas non se está tocando todo o tempo, unhas veces porque non se debe, e outras porque non lles deixan. Cando normalmente hai unha casa que non dá, que non contribúe, o mellor está no medio de 2 casas, pois paras na última que dou, pasas diante sin tocar da que non dou, e empezas a tocar na seguinte que dou. Que violento, non? Sí, pero nós aí somos os mandados. Agora moita atención, porque chegamos de novo a unha zona perigosa. O que vos dicíamos antes, as estradas e os coches fan das alboradas un circuito máis complicado co de Malasia. Pero os faíscas, arriscando tipo, non o dubidan, continúan ca súa carreira e tocan polo asfalto. Pero tranquilos, que os fogueteiros fan de guardias de tráfico. Tamén é certo que aquí os condutores parecen estar concienciados e adiantan como debe ser, tanto os coches como os chimpíns, que apartan para deixar pasar aos gaiteiros. Ademais, ao ser un día de semana, moita xente está traballando. Xa vedes que o traxecto é variado e pasamos do asfalto aos terróns da leira, porque agora toca atravesar por debaixo dunha viña. Ollo que as viñas nesta zona son riqueza, e terra de albariño e de barrantes, dese tinto que mancha os dentes. Por iso, o cuidado das parras é fundamental. Diso quen sabe moito é Checo, o tamborileiro. Despois paramos e pedimoslle que nos explique os segredos dunha viña. Despois, porque agora hai que tocar outra vez. Ernesto, que é isto de que cando pasades por diante deste galiñeiro como vese, parades de tocar? A granja está chea de pitos rojo e temos que ter cuidado cando pasamos por este sitio, facer unha pequena pausa porque se asustan e poden morrer, non? Entón, empezamos máis adiante, hai que respetar un pouquinho tamén a granja de pitos, non? Os cabalos tamén temos parado moitas veces porque se poñen nerviosos. Non sei se houbernos anos ou que tocamos mal. Isto é sospeitoso, Checo, e cos cans que pasa? Que me contaches antes que os cans que facían? Os cans de todo, hai de todo. Desde os que lle teñen medo aos foguetes hasta os que se tiran as canas para collelos cando están subindo. Hai de todo. Temos máis anécdotas, aquí mesmo a Ernesto, en San Jorge de Sacos, temos unha moi boa, porque íbamos por un camiño fondo, os valos, a unha altura de 1,5 metros ou máis das casas, e de repente, claro, os gaiteiros imos diante, e faltanos o bombo. Xe que pasou, miramos para atrás e unha oca tremenda a peteirarlle ao bombeiro coa maza a espantar a oca. E as ocas son malísimas. A pouco máis apaño ali, David, ibas botar un foguete?
Sí, como non. De cales? Por en que se diferencian? Los azules son foguetes, 3 estalos, e estes son bombas de segundo, dun estalo solo. Un pouco máis grande, pero... O sea, que fan máis ruido aquelas. Non, máis ruido estas. Estes son 3 petarditos pequenos. Ah, estabas prendendo o lume. Sí, na mecha. Na mecha, espérate que che vai berrar Chirro. Chirro, ibas de berrar aquí a David, por que lle vas berrar? Iba a berrar porque aquí, bueno, o mesmo que onde hai moita xente, hai que ter cuidado. Aquí estamos ao lado dos invernadoiros. E non é a primeira vez que cae ao mellor unha cana e fura o invernadoiro, que ese sería un mal menor. O problema é se cai co rabo da canela encendido e queima o plástico. Pode arderche o invernadero. Cantos trucos ten isto, Ui, isto é che, bueno, ao longo dos anos vas aprendendo todo eso. A base dos carallos, como se dice habitualmente. Ernesto, canto nos queda? Eu ando sempre detrás de Ernesto, canto nos queda? Estamos chegando? Ahora estamos na mitad. Iso levo dicindo, non exagero nada, pero unha hora. Si ou non, Checo? Ahora máis ou menos, agora podese dicir que andamos por aí. Vin algunha leira a monte, outras leiras coidadas. Cada vez máis. E Checo, eso levo fatal. Sí, por desgracia, das fincas a monte cada vez máis. Cada vez menos xente vive da agricultura. Cousas do progreso. Os sectores primarios cada vez están máis esmagados. A que te dedicas exactamente? Principalmente a facer emparraos, alambraos. Para viñas? Para viñas, principalmente. O sea, que tío que fase isto? Bueno, te foste escoller unha cousa un pouco cutre, pero vamos, sí. Isto non o fai ele, non. El fai no mellor. Non. A ver, cal é a chapuza aquí? Dime, que aquí este é un pouco chapuza, Sí, o cabezal, este é un cabezal que lle chaman, pero normalmente nós facemos aquel. Este, podemos miralo, sí, ímoslo ver. Imos comparar, A diferencia é notable. E onde se ve? A ver. Ai, amigo. Isto está noviño, Este é nós. Que máis cambiou? Os tubos estes, por exemplo, antes tampouco estaban, ou si? Estes tubos. No, aquí antes, isto de aquí se chama turra. Sí. Iban cruzadas. Pero claro, ahora, para que traballen ben a maquinaria que poida pasar por debaixo da parra, se isto está cruzado non podría pasar por aquí un tractor. Entonces, para contrarrestar as forzas, se lle mete isto no medio para que non xunten os cabezais. O que aprende un vinte de Alborada, vente para aquí, que aquí abaixo creo que non se nos ve moito. Estábamos falando de que ese era un pouco máis chapuza, digamos, porque era un pouco máis, tamén un poquinho máis bella, non? Tamén, xa ten 3 meses. E ademais, eu observo que é viño distinto, non? Sí, aquele folla redonda e este albariño. Ai, en que se nota? Se hai un pouco mo dixo antes, Mira, o albariño normalmente ten máis vigor, ten moita máis tralla, moita máis vide. A folla tamén é distinta, esta está máis alcolchada, aquela é máis oscura. Na miña zona dicíase cando os rapaces íbamos ás uvas, que daqueles rapaces iban ás uvas, Cando os pais dormían, cando os pais dormían así, estos rapaces íbamos roubar uvas a do lado, non sei por qué. Uvas e froita. E sempre nos amenazaban co mismo. Coidadiño que ten hinchamorros. Existe o hinchamorro? Ese é un mito, A de uvas que me perdín de coller. O que pasa que agora quizáis sea peor a química que levan que os hinchamorros, porque agora isto moita química. Algún de vos creía no hinchamorros? Eu sí. Ves, outro que picou. E ti? Eu era moi formal. Ti non ibas ás viñas do lado. Mira de que cariño. Eu era moi formal. Créote. A min si me teñen hinchado, pero sería por efecto do sulfato, a mellor. Sería psicolóxico, Chirro. Psicolóxico ou por efecto do sulfato que acababan de dar, pero si nos teñen hinchado. Ti creías no hinchamorros, Ernesto? Sí, efectivamente. Eu témolo dado. Cando eu era neno, hinchamorros? botaban as uvas porque era un tipo de uvas fadeira, unha uva moi sabrosa, e comíanas todas. Checo, que di que existía o hinchamorro, sabes? Sí, pois nós temos usado.
Que lío. Esta é unha das partes máis bonitas das alboradas, a relación de amizade que se establece cos veciños. Os gaiteiros traen a alegría e os veciños convídanos a un viño. Claro, despois de 17 anos, os faíscas xa son como da familia e saben moi ben onde se molla ben a palleta. Pois sí que son como alborada, pero tan divertida, O que facedes cando non tocades? Porque eu podo vos contar. Mirad, van se rindo, van meténdose uns cos outros. Logo está Checo que vai poñéndolle puntilla a todo. Sí, bastante. Aquí o bombeiro máis o gaiteiro, o típico é, o sea, ese pinche que mal rematado está, quen lle poñería as tellas a aquela casa, porque desde logo... Certo, non? Sí. Aí se vos son os vecinos. Cando vemos un muro mal feito, ui, que chambróns, que quen faría isto mesmo, porque tamén é da mesma profesión, oi. Pero cando se ve unha parede ben cintada, di, ai, que ben queda, oi, que ben está, unha maravilla. Pero claro, fijámonos en todo, porque temos moito tempo para mirar, non? É certo, De paso que tocamos, miramos. E imos catando viño por aí. Tamén. Se queredes estar en forma, gaiteiro de alboradas é a mellor maneira. Pois sí. Por que paramos aquí? Paramos aquí porque, bueno, esta era unha casa onde habitualmente parábamos porque, bueno, o señor maior, o patrón da casa, pois sempre nos esperaba á beira daquel piorno. Piorno e bórreo. Sí. Nos esperaba a beira daquel piorno con uns vasos e sempre tiñamos que entrar, non? El dicía que sempre que veñades por aquí paramos. Bueno, agora, home, pois finou e evidentemente pois xa non hai ese costume, non? Estas faltas tamén se notan. Despois de 17 anos tamén é unha cousa que marca o tempo, non? A parte é unha das fases onde notas o paso do tempo, non? A xente que xa non está, ainda que tamén o notas na xente nova que vai vindo por abaixo, pero bueno, ten a súa, nesto da alborada ten o seu toque melancólico, non? Cando notas xente que xa non está.
Xa veces que unha alborada é toda unha aventura. Hai perigos, risas, emocións, tamén heroes. Porque para estes nenos, estes gaiteiros que ademais son os seus papás, son superheroes, sen capa pero con fol, e cando sexan grandes acordaránse disto. Onde estamos? Onde estamos? Estamos no Sobreiro. Sí. Na casa onde nacín eu. Este é miña nai, meu irmán. Tamén hai que dicir que é un orgullo traer aos compañeiros, aparte de ser gaiteiros, os compañeiros a invitalos a un viño. Claro. Na casa. Por aquí, cando viñan os campaneiros, poñíaseme, sendo un neno moi pequeniño, poñíaseme a pel de galiña, viña, mamá, veñan os gaiteiros, salía correndo, que daquela carretera esta tiña a cuarta parte de tráfico que hai hoxe en día, e non sei, como dicirche, porque a un neno ao mellor non se pon a pel de punta como se pon ao maior, pero era unha sensación moi agradable, non? Ou incluso ao mellor estar na cama e sentir os fogos e veña a levantarse correndo que aí veñan os gaiteiros, non? Eres consciente que o mellor para algún neno que esta mañá saiu á ventana oír os foguetes, oír o sonido das gaitas que se aproximaban, e o mellor ten as mesmas sensacións que ti tiñas cando eras pequeno e oías chegar os campaneiros. Nos intentaremos que esas sensacións que teñamos pequenos sexen igual ou máis fortes aínda que as que tiñamos nós cando éramos 7 ou 8 anos. De feito, aí un pouco, cando chegamos, estaba aí un equipo de relevo xa sentados, Vaya equipo. Quen son? Se che conto, a ver, aí están Anxo e Roi, que son os fillos de Xaquín, o meu compañeiro de gaita, está Roberto, que é o sobrinho, está un amigo deles, e logo o máis pequeniño, que é Nuno, que é o meu fillo, que tamén lle gusta moito a gaita. De momento, logo xa demos. Bueno, eles van a ser os que van coller o relevo. E logo está tamén túa nai ali sentada, que a vexo que está sorrindo. Ela un pouco tamén personifica un pouco aquilo que me dicías antes, non? De que a xente que non pode ir á festa agradece que a festa veña á súa casa. Pois mira por onde, na miña casa, miña nai hai uns meses tuvo unha caída, rompeu a cadeira e agora está nunha silla, de momento temporal. Entonces, pois, se a levan hoxe á verbena, pois irá á verbena, máis que á verbena, á romería, a mellor á procesión e tal. E se non, pois, nós lle trouxemos a música da romería da festa por a súa casa, igual que por a casa de todos os veciños. Seguro que está feliz. Este viño que vamos tomar é da casa? Este viño é de Tinto Barrantes, ou Folla Redonda, e é da casa. E é do que se che cae unha pinga por unha peza blanca, nin con lixivia sale. Con nada, non sale con nada. Non hai ningún truco, nada. Eu penso que non. Mellor é que non che caia, ten cuidado. Creo que cae por dentro logo. Moi ben, brindamos. moitas veces. Ímolo probar. Bueno, eu non sei se eres de tinto, pero non está mal. Eu son do que estevo. Isto é un taller. Onde está? Por ali? Vamos por ali. A ver, ti antes dedicabaste a outra cousa, dedicabaste á construción, e agora tamén construes, pero construes instrumentos. Sí, a mí sempre me gustou a madeira, non? E empecín facendo un tambor para o grupo. Eu penso que se leu ben de casualidade, vou ser un... Quen che aprendeu? Na percusión ninguén. Digamos que aprendín eu a base de ir a algún taller e ver algo e logo romper moita madeira e perder moito tempo e saber como se fai isto. E agora dixéronme o teu compañero Ernesto, que non había instrumentos como os que fai o Chilre. Bueno, eso, a ver. Bueno, é un compañeiro do grupo e, bueno, vota por ela. Digamos que hoxe en día hai artesáns moi bons que nos facemos unha competencia moi sana e digamos que intentamos guardar o que temos, o que os vellos nos deixaron, xento como os campaneiros, como os garceiras, como os montes. Nos, sobre o que había, recollímolo, mellorámolo no que poidemos e seguimos con eso. Antes a xente valoraba ese momento de festa, ese pasar da música por diante da porta o festexaba moitísimo máis. Hoxe en día cadran as festas por semana, a xente non está... Bueno, pero que cadran as festas por semana, nós tamén somos un pouco defensores de que as festas sigan sendo no seu día, porque cando pasa o día pasa a romería. Nunca mellor dito.
Mentres os faíscas se van achegando á romería, os fiéis escoitan as misas, que son cada media hora, e piden os seus favores a Santa Marta, que, por certo, é abogosa para os males de oído. É todo un ritual. Primeiro, o máis difícil conseguir facerse un sitiño, despois coller a vez para levar estampa, e por último facerse co bastonciño para mollar no milagreiro aceite. Mentres, arredor da capela, vais estendendo un exquisito olor a polvo recén cocido. E claro, cando xa nos achegamos a 1 da tarde, ese olor reclámanos, pero hai que conterse. E o mellor é relaxarse dando un paseiño entre chigres, rosquilleiras e postos de todo tipo. Porque nesta romería, como en case todas, un pode mercar calquera cousa, desde un bofouciño ata algún complemento de moda. A zona da Santa Marta traspasa fronteiras e ata aquí ven xente de toda Galicia e algún nostálxico que volve a casa neste día, o día da festa, o día no que soan en Pontarnelas as pezas dos campaneiros. Hai moitos anos tocaban as eles, agora os faíscas. A maioría do repertorio que tocamos é dos campaneiros, porque son os nosos ídolos, o noso punto de referencia. Todos os 4, en maior ou menor medida, convivimos con eles, tivemos experiencias con eles, todas boas, ademais. Tocaches con campaneiros cando tiña 4 anos. Sí, exactamente. E teno grabado a lume na memoria. O teño aí Como sempre. foi? Bueno, pois foi unha sensación, como tocar cos teus ídolos nese momento. Na casa, collía o tambor e eu tarareaba as melodías que les tocaban e eu me acompañaba co tambor, porque non había quen tocar a gaita en ese momento. E cando meu pai me levou, me puxo ao lado, eles dixeron que podía ir con eles o día de San Roque en Cambados, eso foi a alegría da miña vida. Quen eran os campaneiros? Por que eran tan especiales? Que tiñan de especial para que todos tenades ese aprecio como músicos, como persoas? Non sei, onde estaba o segredo deles? Sentían realmente o que les facían, que lle gustaba o que facían, con moita dignidade, e logo o que máis, ademais, aparte das melodías, que casi todas eran deles, eran verdadeiros artistas, que melodías que hoxe toca os grupos folk máis renombrados, pois toca melodías dos campaneiros. Eles tiñan formación musical? Non tiñan formación musical, eles o que facían en moitos casos, a eles chegabanlle partituras por correo, agora hai que decir por correo ordinario, chegabanlle partituras, eles o que facía José, que era o maior, iba xunto o director da banda de música de Vilanova ou o de Lantaño, que quedan aquí a 5 ou 6 kilómetros, e lle tarareaba as pezas. Entón, José, chegaba a casa, ali as intentaría tocar co director e tal, e chegaba a casa e eles despois lle daban o seu toque. Este tema que están tocando, a Muñeira dos Campaneiros, é unha das moitas pezas que os faíscas herdaron deste mítico grupo e que sempre soan as alboradas. Todos os faíscas coñeceron os campaneiros e todos senten respeto por aqueles grandes gaiteiros que eran de aquí, da parroquia de Solobeira. Os irmáns José e Ramón Baliñas eran os donos deste territorio. Os amos de todas as festas empezaban en xaneiro e remataban en decembro. Durmiron en palleiros ata que puideron facelo en pensións e foron en bicicleta ata que puideron alugar un taxi. Os campaneiros nunca se desanimaron, nin nos peores momentos cando a gaita xa non tiña tanta presencia nas romarías. Sempre dicían que a música galega nunca morrería mentras quedaran galegos. Tiñan, ademais, unha creatividade asombrosa, tanto que foron un dos grupos que máis pezas orixinais aportou a nosa música. Todos os gaiteiros saben algunha peza súa. Por iso, hoxe nesta romería as emocións acentúanse cando por pura casualidade nos atopamos con Carlos, un dos fillos de Ramón o Campaneiro que está emigrado en Montevideo. Hombre, moi boas, que tal? Canto tempo? Un bico. Vaya sorpresa. Hola, hombre. Hola, Boliña. Pero sigan tocando, que é un placer escoitalos. E un placer verlo. Este é un cuadro exacto do pai. E tocar as pezas de seu pai diante del, eso como levades? Ben, porque sabemos, nós nos emocionamos sempre tocando pezas dos campaneiros, sabemos que a eles tamén lle emociona, e disfrutamos desa emoción conxunta, ainda que trae recordos a todos, evidentemente. A mí tamén tocar pezas dos campaneiros, e así me trae moitos recordos tamén do meu pai. Entón, pois, non sei, son sensacións que tes tanto da infancia como neste caso del tamén,
pois que tamén son agradables, se gusta recordar, non? E mentres recordemos aos gaiteiros, están vivindo entre nós, entón, e as persoas queridas, evidentemente, non? Penso que é unha boa forma de telos entre nós. Bueno, que, chegamos? Acabouse? Acabouse o traballo da mañá, ainda quedou da tarde. Acabouse a alborada. Acabouse a alborada, exactamente. Cantos kilómetros fixemos? Mais ou menos entre 7 e 8 kilómetros. Entre 7 e 8 fixémolos todos os días e que sí. Sí. Fixeche delo todo de arriba abaixo. 7 ou 8 kilómetros de arriba abaixo. Chegamos, Ernesto? Ahora chegamos, ahora é verdade. Sí que nos quedaba a metade. Ahora falta botar o fogo de remate. Está a palmera aí, pero bueno, non pasou nada. Bueno, zafamos, non? Pero despois de darlle tanta tralla ao corpo, porque ao final os gaiteiros andades dun lado para outro e sí que acabades cansados. Pero sabe o que pasa? Que non sei, o gaiteiro ten que ter casta de gaiteiro, ten que ter nervios, querer, ten que ajustarlle, ten que procurar traballar ben e traballar con cariño e con cousas, non? Nós aquí aquí en Santa Marta, temos un listón moi alto porque aquí disfrutamos a nosa maneira, porque nós vimos polo cura, logo, o cura, señor cura, é o que nos avisa de toda a vida, e nós andamos ao noso aire, non? Pero hai que cumplir co traballo. E seguir traballando para ser cada día mellores. Claro, seguir traballando para ser cada día mellor, non sabe? Ernesto, falamos, e o pulpo que? Que se nos queda frío? Brindamos primeiro, por que brindamos? Por Santa Marta, polo equipo de TVG, e leva unha alegría moi boa de vervos aquí, a todos. Ernesto, que me frío o viño. Brindamos con Ernesto, botamos o foguete de final da alborada e ata probamos unha tapiña de polvo. É un momento no que a maioría da xente vai buscando sitio para sentarse a comer, todos menos os músicos que teñen que seguir animando a festa. Para todas as cousas hai que saber, e para organizar unha festa así tamén. Pero Ernesto é todo un erudito de festas e de comisións, porque estivo 17 anos na da súa parroquia e ademais metido en asociacións culturais, tanto que na casa ni no vían. Pode presumir de que contratou os mellores grupos, pero tamén pode presumir de que contratou os campaneiros, porque un gaiteiro nunca pode faltar. O papel do gaiteiro que o respetaron un poquinho máis as comisións de festas, que saben que o gaiteiro forma parte do espectáculo dunha romaría. Por moitas orquestas que poñen aí no campo, o gaiteiro ven ás 8 da mañán para traballar e acaba ás tantas da noite. A orquesta, ao mellor, xa ten cobrado antes de subir ao escenario, e o gaiteiro ainda non. Entón, esa é unha cousa que deberían mirar eso. O gaiteiro hai que respetarlo tamén, que é o que pon a primeira pedra nunha romaría, non? Mira unha cousa, cal é o teu mellor momento de gaiteiro? O mellor momento... Un dos mellores, así que pasaras. Eu si pasín con dindes que estou neste grupo, pasín momentos, os momentos todos foron bons.
disfrutas tocando, as pezas que salen encantanche, e tocas cunha alegría tremenda iso. E todos os momentos son bons. Aquí todos foron alegrías nesto. Petinta sigues ca gaita ao lombo, Eu sempre coa gaita ao lombo. Ainda sigues ca gaita. Vos sabedes cantas horas levamos de romería este home de non puso a gaita. Pero que xa forma parte do... Non ves? Que o chaleco xa ten a... Ten a forma, mira, ten a forma. Ademais que xa che toca tocar outra vez. Sí, exactamente. Agora, dentro dun rato, sacaremos a procesión cunha danza de arcos de Covas, de aquí do Concello de Meaño. Covas é unha parroquia do Concello de Meaño. Van bailando sempre, bueno, para atrás ou para adiante, pero na maioría dos casos van bailando hacia atrás porque van mirando para a Santa, e as reverencias sempre son cara a Santa. Din que a danza de arcos de Covas é unha danza gremial que ven do século XVI. O curioso é que só participan homes que van facendo diferentes coreografías. Son normalmente 6 ou 8 e levan un guía que marca os pasos. Só unha época no que non había suficientes homes colleron algunha muller. As melodías, xa vedes, son moi vivas e moi picadas. Me enche de orgullo e de ledicia tocar e poder estar nestas festas, na outra, e se podo facer 5 festas un día as fago, xa non te gano nin polos cartos e tal, porque me gusta tocar, me gusta estar, porque a min gustame É lo que lle gusta tocar. Aspectos. A min gusta tocar. Sexa onde ainda que sexa colgado dun pino, pero... E chegas a unha casa, tenche o mellor viño, a mellor caixa de galletas ou do que teñan, e choran ás veces, e iso dache, non sei, son sentimentos difíciles de explicar. Porque lle levades a festa a casa, agora que non poden ir eles, non? Efectivamente, levamos a festa a casa e moitas veces a xente que xa non pode por cuestión de enfermedade ou de edad, non pode ir á romería. O gaiteiro agora está collendo campo nas romarías, pero tamén che vou falar unha cousa. O gaiteiro ten que ser calidad. Non vale calquera cousa tampouco. O gaiteiro ten que ter calidad e expoñer calidad en cada momento. Ten que cada día aprender unha cousa, se pode. Exactamente, para que o folclore galego que estea sempre nun nivel moi alto. Que non hai unha sensación parecida a dun neno que se desperta da cama co foguete e a música dos gaiteiros que se achega. Eso digo cho eu, pero bueno, teño grabado aquí dentro. Esa sensación é incomparable. Eu tamén a teño. Quen de vos non viviu unha romería na vosa vila, no voso pobo, non tuvo esa sensación. O que non sabíamos é como era unha alborada por dentro. Pois agora xa sabedes que hai que, ademais de andar, hai que soplar moito, máis para fora que para dentro. Porque soplar para dentro, bueno... Tamén se sopla para dentro. Moi divertida, moi movida e o que aprendemos.
de contado que o conto cambiou moito. Hai anos as alboradas facíanse por eiras e camiños, pero hoxe a modernidade fai que os gaiteiros teñan que expoñerse a moitos perigos. Hai que ter cuidado cos coches, achegarse ben á beira e atravesar con moito tino glorietas e rotondas. Iso sí, sin perder o paso, nin o ritmo. Mi madriña, isto acaba de empezar. Hoxe imos descubrir, entre outras cousas, que o percorrido que fan os faíscas nesta parroquia é vos do máis inusual. Nalgúns casos mesmo hai que chamar á porta para que nos deixen pasar, pero como hai confianza... Temos paso collido. Bueno, se tendes paso Non collido. tendes problema, non, o can está preso. O can O can non morde, bueno. Pois, moi moitas gracias isto. E todo isto por atallar uns metros, que non está mal, porque con esta velocidade a ver quen consegue chegar. Vos sabedes a que ritmo van estes homes? A canto ides? Home, nunca o miramos, pero si temos alboradas de 12 kilómetros. Alguna de 12 kilómetros e a maior parte delas entre 8 e 10. A este ritmo? 4 horas, a este ritmo. É todo o equipo de televisión correndo. Por eso se rinde, non? Bueno, é a primeira vez que facedes unha alborada tan acompañada. E entón, neses momentos de relax, que se fai? Por respirar, falar, observar, comentar. Sabedes que nas alboradas non se está tocando todo o tempo. Unhas veces porque non se debe e outras porque non lles deixan. Cando normalmente hai unha casa que non contribúe, o mellor está no medio de dúas casas, pois paras na última que dou, pasas diante sin tocar da que non dou, e empezas a tocar na seguinte que dou. Que violento, non? Sí, pero nós aí somos os mandados. Agora moita atención, porque chegamos de novo a unha zona perigosa. O que vos dicíamos antes, as estradas e os coches fan das alboradas un circuito máis complicado co de Malasia. Pero os faíscas, arriscando tipo, non o dubidan, continúan ca súa carreira e tocan polo asfalto. Pero tranquilos, que os fogueteiros fan de guardias de tráfico. Ola a todos. Na parroquia na que eu vivo celebrase a romería das cabezas. E eu recordo a sensación aquela que tiña de pequena cando despertabas pola mañá co ruído dos foguetes que marcaban o inicio da festa e que ao pouquiño empezaban a oírse o sonido das gaitas, porque eran os gaiteiros que viñan tocar a alborada. Pois hoxe en Alalaimos tentar revivir esa sensación. Viñamos de romería a Santa Marta de Pontearnelas. En esta romería levan 20 anos tocando as alboradas o mesmo grupo de gaiteiros, os faíscas de Solobeira, que ademais son herdeiros dos famosos campaneiros de Vilagarcía. De feito, durante as 4 ou 5 horas nas que os faíscas percorren os lugares daqui de Pontearnelas, van a tocar entre 40 e 50 pezas, moitas delas pertencentes aos campaneiros. En fin, que hoxe ímolo seguir. Imos ir por camiños, corredoiras, carreteras, rotondas. Faremos o que sexa para ver como é unha alborada desde dentro, cos faíscas. Eles están listos, a primeira misa creo que está a punto de empezar, así que ímonos de romería. Un día duro e divertido. Vindes! En Pontearnelas, a romería empeza como en todas as partes a primeira hora da mañá, que é cando se cocen os primeiros pulpos e cando chegan os devotos máis madrugadores para escoitar as primeiras misas. Sí, a verdade é que sí. Temos feito alboradas con 4 ou 5 fogueteiros e algún máis da comisión, pero hoxe levades a palma, Mira, por que non quedes en trator? Porque hai sitios por aí que xa van en trator, en camións, en coches. Vamos a ver, hai cousas que deben de estar como estaban. E tú se vas tocando nun trator, nin se nos escoitan as gaitas, e cando sales á ventana, pois os gaiteiros van alá no quinto pino, non? Entonces facémolas andar. Preferimos andar unha hora máis e facelas andar. Cruzamos eiras, rotondas, carreteras, a cousa xa non é como antes. Sí, non, é moi complicado hoxe en día, hai que ter moito cuidado cos coches, porque ademais aquí hai un feixe de rotondas, estamos no país das rotondas, bueno, e os coches parece que andan con moita presa, entonces temos quedado debaixo de algún coche algún ano. Onde imos agora? Agora... Pois estamos empezando,
Bueno, ahora estamos na parroquia de Ouviña e vamos pasar por trás da iglesia. Este é o tombo. Aquí chamamos o tombo. Pois, aquí non tocamos, que houve difunto hai 2 meses ou así. Vamos a empezar el día a día. Esta é unha das normas non escritas das alboradas dos faíscas. Non se toca en casas como esta, na que houbo defunto, e tampouco se toca cando se pasa por diante do cemiterio. E vel aquí estamos nós, xa dispostos a iniciar esta maratón musical por leiras e camiños. Os faíscas de Soloveira serán os nosos guías, auténticos artistas da alborada, que por suposto chegan puntuais a Santa Marta. Lévano facendo 17 anos, así que unha vez que axusten faixas e chaleques, botaremos a andar detrás deles. O primeiro que fan Xocas, Checo, Ernesto e Chilro é situarse no medio da ponte, a Ponte dos Padriños, un lugar que, segundo di a tradición, foi elixido polas mulleres para encomendarse a un rito de fertilidade. É o lugar no que Chilro bota os foguetes que marcan o inicio da alborada. Ese quedou ben medido, Ala. Estes xa van alá. Pasan uns minutos das 9 da mañá e os músicos empezan a tocar, acompañados polos fogueteiros e hoxe tamén polo equipo de Alalá, que de contado cambiamos a cara de sono que traíamos pola de asombro, porque acabamos de enterarnos de que imos percorrer 7 kilómetros e a este ritmo. Pero non importa, se eles poden, nós tamén, creo.